Como pode axudarnos a intelixencia artificial na creación de contidos no sector enoturístico? É a pregunta a que busca responder o novo curso impulsado dende a Ruta do Viño Rías Baixas pros seus asociados. Y nos parecía muy interesante empezar estas jornadas centradas en la estrategia, ¿no? En qué herramientas va a poder ofrecernos Raquel Lorenzo para posicionar mejor nuestras marcas, ¿no? Para tener mejor imagen de marca, no solo a nivel nacional, sino a nivel internacional. Entonces eso, pues desde la ruta seguir trabajando en esa formación y ofrecer esas necesidades que tiene el sector y que intentamos ofertar desde la ruta. Porque a IA chegou para quedar, pero é fundamental coñecer as posibilidades que ofrece para poder aplicalas do mellor xeito en cada caso. E ao tempo sacarlle o maior rendemento. Que vamos a hacer como ese pequeño ejercicio de, vale, vamos a ver dónde podemos estar cada uno y desde ese posicionamiento, pues diferentes estrategias de si yo solo uso ChatGPT de manera esporádica, cómo puedo empezar a abordar más el uso de la IA y, sin embargo, si ya soy una empresa más grande, una bodega grande que lo tengo más interiorizado y mis trabajadores lo usan bastante, pues estoy en otra categoría y puedo llegar a hacer otras cosas. Entonces sí que vamos a hacer pues ese pequeño ejercicio. O curso arrancou hoxe cunha formación centrada no marketing, un dos eidos nos que a IA pode ser máis útil aos asociados da ruta, dende recompilar datos dos seus clientes a axudar á hora de preparar publicacións nas redes sociais. Es un sector donde se puede sacar mucho partido, sobre todo en el área de hoy de marketing, de conocer a tu audiencia, poder hacer una estrategia más allá que solo sea que le pidas a ChatGPT, hazme un copy para una publicación en Instagram, que si solo le pides eso, que es algo también que quiero incidir, va a ser el mismo texto para todas las empresas, es decir, como que pierdes un poco tu esencia y cómo poder llegar a usar la IA sin perder la esencia, eso es muy importante también y quizás ahí hay cierto desconocimiento. O perfil dos asistentes foi tan variado como dos asociados á Ruta do Viño Rías Baixas. Entre eles hai adegas, restaurantes, hoteis e todo tipo de establecementos relacionados co enoturismo. A formación buscou ofrecer diferentes posibilidades para adaptar a IA ás súas necesidades. La inteligencia artificial ha llegado para quedarse y entendíamos, bueno, que era una asignatura pendiente que debíamos abordar como asociación, ¿no? Entonces, bueno, pensamos que era una propuesta interesante y la verdad es que ha sido muy, muy buena acogida por parte de nuestros asociados. O interese que espertou a proposta da ruta é innegable, tanto é así que o curso colgou o cartel de completo.